O fin de semana dos días 6 e 7 de xuño desenvolveríanse polas localidades de Tordoia e o Burgo sendas probas de ruta correspondentes á disputa do terceiro circuito de carreiras populares da Deputación da Coruña. En concreto, sábado 6 sería a parroquia de Seixán Cabaleiros, pertencente ao concello de Tordoia, ubicado na comarca de Ordes, quen organizaría, coincidindo cas súas festas parroquiais, a 7ª carreira pedestre Tordoia in Esens, que organizaría o propio concello tordeirense. A proba, que contaría ca disputa de varias probas en función das categorías, desenvolveríanse polos fermosos paraxes naturais do concello, en a que unha entusiasta e activa organización de voluntarios depararía todo tipo de alimentos para os corredores, entre os que non faltaría nin a tortilla, a empanada nin as típicas rosquillas de romería que faría das delicias de todos os asistentes. Cun tempo fantástico de pleno sol comezarían as primeiras probas, sendo a primeira delas a carreira absoluta que sobre unha distancia de 6.850 metros agruparía aletas dende as categorías de xuvenil ata veteráns. Logo de completar un tempo de 23 minutos e 45 segundos, o atleta veterán Javier Tourís do Coruña Comarca imporíase na categoría absoluta masculina, estando acompañado por Raquel Pedrosa do Río Ferrol, que acadaría a primeira posición feminina logo de invertir un rexistro de 26 minutos e 44 segundos. No resto de categorías, triunfos para Adrián Iglesias do Sampaio na categoría promesa, Sergio Cadaval na Junior Homes, Borja Castro na Xuvenil e xa na de atletas veteranos. Os gañadores das distintas categorías serían Francisco David García, Elena Míguens, Mario González, Domingo Álvarez e María del Pilar Márquiz. Unha vez rematada a proba principal, comezaría as probas de base, na que se imporían Iago Pereira e Daniel Mato a igual que Ana García e Noelia Castro nos infantiles e cadetes, sendo o triunfo para os alevíns Mario Soane e Deki Mato e para os benxamíns Iago Iglesias e Carla Pose. A entrega de trofeos contaría ca presenza de autoridades municipais, así como a do atleta lanzador internacional Martín Liste. Como punto de peche, os membros da organización falaríannos do desenvolvemento desta proba. A organización das distintas carreiras populares do noso concello xurdiu da idea de ampliar o abano de ofertas deportivas do concello. Ademais, a través dunha asociación de festas que colaborou tamén na primeira carreira no 2009. Queremos tamén resaltar a participación que está habendo estes últimos anos na nosa carreira popular e agradecer a asistencia a todos os participantes, a pesar de que houve outras carreiras importantes en toda Galicia. Nada máis, agradecer a todos, sobre todo a colaboración de todas as persoas que teño aquí ao meu carón, que sin eles isto non existiría. Nada máis. Ai, que me emociona. O día seguinte continuaría o desenvolvemento deste terceiro circuito de carreiras populares da Deputación da Coruña, ca disputa da terceira edición da Carreira Coruña de Style Outlets pola Ría do Burgo, que organizaría a Asociación Castelo Deporte en colaboración co Concello de Culleredo e a empresa privada Style Outlet polo fermoso paseo da Ría do Burgo. Como ven sendo habitual, moita participación tanto en afeccionados como en federados que quixeron aproveitar este fermoso día para pôr as súas zapatillas e salir á rúa a correr. A presenza do atleta internacional Pedro Nimo na proba absoluta daríalle prestixo ao evento, así como o gañador da mesma. Xunto ao de Santiago estaría no podio unha gañadora femenina, Eusebia Maldonado. Aproveitando o fermoso día e o gran espazo verde que conta este paseo marítimo, serían moitas as persoas que malia non participar na proba si quixeron estar animando a carreira, dándolle un gran ambiente á mesma.
No resto de carreiras, Pedro Álvarez e Lucía Linares imporíanse na categoría júnior, ao igual que o farían os juveniles Iago Pazos e Sara Criado na juvenil. No tocante á categoría cadete, triunfos de Adrián Az e de Alexandra Mira. Por último, Carol Santos da gimnástica e Sergio Soto, así como Daniel Salgueiro do Coruña Comarca e Susana Amor do atletismo sada, imporíanse nas categorías alevins e benxamins, respectivamente. O evento remataría ca entrega de premios sobre o Fondo Inmellorable da Ría, que contaría ca presenza do alcalde do Concello, Julio Sacristán, e demais representantes tanto públicos como de entidades privadas. O presidente e demais membros da asociación Castelo Deporte falaban así para os nosos micros sobre o desenvolvemento desta proba. Hola, boas, somos Castelo Deporte, estamos aquí no Burgo despois de acabar a carreira do Burgo, que cunha moi boa participación, moi bo tempo, e aquí estamos esperando a que volva o ano para que haxa máis e mellor. Vale! Bueno, eu son Álvaro Pérez, son secretario da Asociación Castelo Deporte, que é unha entidade sen ánimo de lucro que traballa desde o ano 2008 na promoción do deporte, da actividade física, sobre todo en contornas rurais, porque temos a sede nunha parroquia rural de aquí do Concello de Culleredo, que é Castelo, onde organizamos a travesía do Xalo desde hai 7 anos con unha medio maratón de montaña, marchas de BTT tamén, descensos de mountain bike, e organizamos xa tamén desde hai 4 anos a carreira pola Ría do Burgo, neste entorno no que estamos agora, bueno, que é unha carreira que ano a ano vai medrando en participación, e unha carreira sobre todo popular, e que lle gusta moita xente pois porque ten lugar nunha contorna que a verdade chama moita atención, aquí pegada a Coruña, pero eso, unha contorna verde casi inigualable. Nada, sobre todo comentar que somos unha asociación, bueno, con un montón de voluntarios que traballan para facer este tipo de actividades sen recibir nada a cambio, que un pouco un dos méritos que ten, precisamente por iso pues, somos capaces de chegar a tanta xente, unha entidade que se ten xa casi 200 socios e que, bueno, que pouco a pouco vai medrando. Na nosa web, en www.castelodeporte.gal, pues, tedes toda a información relativa á asociación para poder consultar, incluso para facer vos socios e nada, axudarnos en todo no que poidades nestes obxectivos que temos. All night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some.